Bueno, hoxe ven a cantar claro nada máis e nada menos que Víctor Sabarís. Xa me estás copiando, carallo. Bueno, como che gostou a frase? Ai, gostoume. E agora dache por facer así. Bueno, que iso é da hora, que antes non facías, Como que non? Iso está lo patentando agora. Bueno, que tal? Como estás? De maravilla. Tiña moita gana eu desta entrevista e hai moita xente que tiña gana desta entrevista porque hoxe vais a cantar, claro, Hoxe hai que aclarar moitas cousas. É que moitas cousas. Ai, non sei. Sobre todo unha, verdad? Ai, ti sabrás a que te refieres. Sobre todo unha, pero esa vamos ir cantando motores e despois falamos do tema. Ti eres lista, ti que deixar a sorpresa para o final. Claro, para que a xente este aí pendiente. Chamalle burro cabalo. Bueno, mira, a primeira pregunta que lle fago a todos os invitados é: Víctor, ti de quen ves sendo? Para que a xente che conozca un pouco. Coño! Un pouco máis, a che conoce. Conóceme tanta xente e non sabes de que veño sendo. Ti conta os espectadores. Sempre hai alguén na casa que non sabe quen eres, pouca, pero... Xa empezamos mal. Pois son Víctor Manuel Sabarís Castro, de Pontevedra, e son o chico dos vídeos das redes sociales de Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. Tíos, tes un lote de redes sociales, todas. Non, todas non. Tes casi todas as que se poden ter para anunciar cousas. As que o meu que sean importantes. Tamén. E ti, para a pouca xente que non che conoza, por que eres conocido en internet? Que faz en internet? Vídeos. Vídeos de que tipo? Vídeos promocionales, anunciando cumpleanos, festas, o sea, alguén que lle anuncie algún local. O sea, faz promoción. Sí, promoción. Dedícaste a eso. Pero ti no teu día a día, a que te dedicas? Porque Eu traballo nunha empresa. Traballas nunha empresa? Sí. De que? De animales. Traballo en Abijal. Vale. E que faz? Un matadero de polos. Vale. E que faz ali? Que traballo desempeñas ti? Son operario... Agrícola, non? Non, agrícola non. Operario en alimentación. Vale. Porque iso sí que é un tema que a xente... Claro, a xente en internet conóceche polos vídeos e tal, pero non conoces a parte máis personal túa. Ti o dos vídeos é como un hobby, non? O sea, algo que che gusta, pero ti telo teu traballo aparte, que a xente debe de pensar que ti non traballas. Ti traballas. Non, eu traballo. Dache tempo a traballar, a facer vídeos, porque faz un lote de vídeos ao día. Bueno... Cantos vídeos podes chegar a facer? Fais o que se pode. Cantos vídeos podes chegar a facer nun día? Depende os que me pidan, iso xa depende. Pero ao mellor nun día ti entras no teu Instagram ou no teu Facebook, cantos mensajes podes ter ao largo do día? Home, mensajes... Mensajes pidíndoche cousas. Mensajes bastantes, agora os vídeos según os que poida facer. Pero si, aproximadamente, danos unha cifra. Mellor 2 ou 3, pero non é todos os días, 2 ou 3? Son, o sea, en días salteados, non é todos os días. Días salteados. E teste atopado así xente, porque eu teño visto nos teus vídeos, xente que che pide así cousas raras ou xente maleducada que sea solo para poñerse contigo e que non sea para pedir cousas? Sí, houve por unha ou dúas veces que intentaron, comunicaronse comigo para pedirme uns vídeos. Pero, digamos que os vídeos que me pedían xa como podemos decir, como algo provocativos. Fora de... Por un ejemplo. Vídeos provocativos? Sí, algo así, como por un ejemplo. Eu dixen, non, polo que me estaban dicindo, non, eu iso non fago. Que me pagaban hasta 1.000 euros. 1.000 euros? Sí. Por un vídeo provocativo de que tipo? Dixen, non, se queres esa clase de vídeos,
contacta con outra persona. Eu iso, a miña redes sociales, non cho fago. Pero claro, é que ti ao final non podes saber, diste, vale, colle os cartos e ti non sabes onde poden acabar eses vídeos. Aí está o problema. Porque, de feito, dunha volta tamén recibín, pois xa hai que foi, recibí un mensaje de unha muller que andaba xogando con fotos da súa filla desnuda menor de edad. Pero mandábaches a ti? Non, que as había recibido da miña parte. Eso te digo como, O sea, ela dicía que ti lle mandaras Sí. fotos da filla desnuda. Sí, Era mentira. era mentira. Que pasa? Que iso foi alguén que fixo unha cuenta falsa sobre min Sí. E lle mandou fotos. e lle mandou fotos a ela. Pero así é Coa todo. miña cuenta falsa. Pero así é todo, para ter fotos da filla desnuda, quen pode ter... Pois non o sei. E era unha menor de edad. Sí, a filla era menor de edad. Eu tuve E non chegastes a denunciar eso? Eu denunciei o caso. como Pois quedou todo de nada. Pois eso sí que non é unha broma, Non, eu denunciei o caso. Eu hai cousas que poden entender cachondeo, a xente ten moito tempo libre, Porque incluso dicía que a pero filla... eso aí xa non me Dicía parece. que a filla que era menor de edad, que tiña 14 anos, continuar a historia. Non, isto é importante. Basta que non fora a muller que quixera armar un lío, non creo, que xoguen Non con sei, esas cousas. Pero eu había denunciado o caso. É que Depois quedou todo en nada. Depois xa non supe nada máis. é que co das redes ao final un empeza cacarallada e pode Aí viver está. envolto en... Aí está o problema. E con estas cousas, isto que che pasou, ou mellor algunha máis, non te chegastes a plantear decir, sácome desto? Non, porque hai moita xente que comenta pavadas ou cada cousa para ver se quenta a xente, pero cando son temas así, xa paso deses temas. Eu dedico-me ao meu. Xa, faz ben. Porque eu me acordo, hai tempo, eu non sei se, eu creo que fora por tempo de pandemia ou así, eu vira un vídeo, e foi un vídeo que fora moi viral, de feito, foi un vídeo que comentou hasta xente famosa e tal, un vídeo que salías no coche, debestes de ter algún problema con alguén, que era o de acabouse, que dixeses, me boto fora de todo, acabouse, hostia, acabouse, ese acabouse é xa algo viral en Galicia, o sea, iso é un grito viral. Ti acordaste dese vídeo? Pois xa, a saber que tempo foi. Foi por pandemia ou así. Dixestes, me boto fora de todo, estou hasta os huevos de todos os fillos de puta e todas as fillas de puta. A pandemia hai 4 ou 5 anos que foi. É un vídeo que en internet é super viral, o sea, ti vas a calquera sitio e dis, acabouse, hostia, acabouse, e todo o mundo sabe que esa frase é túa. Porque ti ao final tes frases que as fixestes moi túas. Sí. Pero por que foi eso? Non, agora mesmo non... Porque ahora mesmo non me dou conta dese tema, non sei por que pode ser. Por algo, Se hai tantos anos, sabe Dios. por algo que te cabrearas, fijo. Tuvo que ser por algo. E dixestes, me boto fora de todo, non quero fama, eu teño o meu puesto de traballo. Pero ao final... Pero non sei de que pode ser. Pero ao final sigues aí nas redes... Habendo tantos anos, ahora mesmo non teño ni idea. Pero quero dicir, ao final sigues aí nas redes Sí. E non te has pensado ti, gustache o que faz De momento, sí. Vale. Cal foi ou recordas o vídeo máis viral teu? Máis viral? Sí, que máis xente vira, ou a xente que che pare pola calle e che diga ti eres o deste vídeo? Pois... o máis viral, agora que preguntas, que foi un dos primeiros que fixo, que daquela había varias, foi o das velutinas. O das velutinas. Que foi o máis viral. E que iba che preguntar, ti, os teus primeiros vídeos, cando empezaste a subir contenido en redes, fui falando das trampas das velutinas. Sí, O sea, ti empezaste a facer conocido aí. porque había cantidad delas. Por cantidad. De velutinas. E por que che dou... O sea, en que momento dixestes, vou abrir unha conta Porque mira, e falar das trampas? referente a ese vídeo, a mí me parado un señor, días despois habíame parado un señor, me parece que foi, pola calle, e falando dese vídeo,
Porque se conoce que xa había escollido a Juno, non sei. Falando dese vídeo, me había dito que cada nido deses podía almacenar hasta 3.000 ou 4.000 velutinas. 3.000 velutinas, un nido deses. E eu, como que 3.000 ou 4.000? Pero iso é moitísimo. Depois ten en conta que eran bastante grandes, Sí. Pois así me había dito. E ti a raíz deso dixestes, pois vou a facer... Ti sabías facer as trampas. Sí. E empezaste a facer vídeos facendo as trampas. E en que momento, cal foi o punto que dixestes vou a deixar de facer estes vídeos ou vou a empezar a facer outro tipo de vídeos? En que momento foi eso? Desde que o primeiro xa deixaba de ter viralidade. Xa había xente que me pedía outra clase de vídeos. Entón xa foi cando me pedían para facer vídeos promocionales. O sea, foi a raíz de cumpleanos e así. Claro, foi un pouco a demanda da xente. Exacto. Ti empezaste a facer eses vídeos, vistes que eso gustaba, pero a xente xa quería ver máis cousas. Exacto. E empezaron xa a pedir vídeos de festas e cumpleanos, tal. Pero ti, eu entendo que ao final hai que sacarlle un rendimento. Isto dis ti, non vou a empezar o primeiro imagino que o farías gratis. Pero agora cóbralos. Bueno. Hai que saber, a ver, ao final hai xente que parecelle mal, é un traballo tamén. Tamén. Porque ti perdes o teu tempo, tens que gravar, tens que editar, tens que subir, e ao final é un traballo. O sea, a xente paga por eso. Porque ti, por exemplo, cando faz vídeos de festas, por exemplo, eso quen che contrata? As comisións, imagino. As comisións ou xente que fai festas privadas, cumpleanos, por exemplo. Sí. Falando deso, canto podes chegar a sacar? Pouco. Pero cantos vídeos ao mellor, eu que sei... Cantos vídeos? Home, depende de... como están a... Depende da temporada. No verán máis, claro, porque ao final de feito, outro día ainda fixen 2 ou 3 vídeos. Máis ou menos... Porque un vídeo dos que fixen xa levaba un mes contratado. Un mes contratado. Claro, porque a persona que me pedía ainda non podía darme exactamente a programación da festa. Claro, porque eles saben que vai haber a festa, pero mellor ainda non sabían nin que orquesta, nin... Claro. O sea, que ti faz un vídeo, mellor... Ahora mismo, para facer, porque eu fun de comisión de festas do meu pueblo. Sí. Ahora mismo, para facer unha comisión de festas ou organizar unha festa... É complicado. É moito máis complicado que antes. Sí. Moito máis complicado que antes. Pero por que crees que é máis complicado? Porque a xente non dá... Porque hai que contratar coas orquestas, hai que solicitar permisos, preparar cantidad de papeleo, os presupuestos suben, as orquestas suben, a xente ora cada vez dá menos. Sí, eso é verdade. Hai persoas que dan menos, non todas as persoas poden dar o mesmo que antes. Sí. De feito, nós xa tuvemos alguén que nos dixo, que nos preguntou se ti llevamos como é? Se ti llevamos unha tarifa fija para pedir polas casas. Non, cada un dá o que pode. Non temos tarifa. Pero ti estás ainda metido na comisión ou agora xa non? Estuve metido na comisión do meu pueblo. Agora non? Non. Pero por qué? Porque se non queres ou porque... Non, porque agora xa hai outra comisión. Agora xa hai outra comisión. E non queres estar... Pero... cada vez está sendo máis complicado poder facer unha festa nos pueblos. Pero ti non crees que co conocido que eres ti, se foras ti polas casas a pedir tal, ao mellor conseguías máis? A ver, que xa é moi conocido non ten que ver. Sí, pero a xente ao mellor, pois, vas pola porta e dis, hostia, mira que... Sí, claro, a xente pensa unha cousa, pensa outra cousa e vese no sitio. Que é moi diferente.
pero ti daste conta que gracias a ti, porque iso é verdad, ti imagínate, faz un vídeo promocionando unha festa, non? Ti, por exemplo, ese vídeo canto podes cobrar? Depende. Depende, non vamos falar... Pero mínimo, 20 euros, mínimo. Aquí de tarifa non vamos falar. Bueno, pero poñe mínimo 20 euros. Vamos a meter así, non? Mínimo 20 euros. Pero ese vídeo, canta xente o pode ver? Ti cando subes un vídeo ves os numeriños, cantas reproduccións ten ese vídeo? Bastantes. Bastantes, canto, por exemplo. Dependendo do vídeo que sea. 10.000, 20.000, Dependendo do vídeo que sea. pero moitas. E ti diste, ostras, gracias a ti, que ao mellor cobrastes 20 euros, 10.000 personas saben que hai esa festa. E ao mellor, gracias a ti, vai moita xente a esa festa e nesa festa facturan gracias a ti. É que é así, e ao final diste, pois sí que estás facendo un traballo, porque se non fora por ti, ao mellor non tanta xente conocía esa festa e esa festa non facía tantos cartos. É que é toda unha cadena. Non. E a xente di, cobran por iso. Pois é un traballo. É como quen fai publicidade na tele, non? Pois que fala nas redes. Iso vai todo en cadena. Bueno, hai que facer a pregunta do millón. Ajá. Porque no medio de toda esta polémica, non? Ti empezastes a facer vídeos de promocionar festas e tal, pasa que ti estás alá en Campañón, en Pontevedra, e nós aquí na Costa da Morte tamén temos unhas persoas que estiveron aquí, que viñeron a cantar Claro, Miki e Angie. Conoces, non? Conozo. Que tamén se dedican, bueno, non tanto a promocionar festas, porque eles non promocionan festas, eles fan vídeos bailando, eles bailan. Angie tamén fai recetas de cociña, sí que fan, máis ben eles fan felicitacións de cumpleaños. Entón, no medio de todo isto, en que momento, que esa é a pregunta do millón, empezou a polémica con Angelines? Porque eu creo que a polémica é só con Angelines, ti con Miki non tes nada, non? A ver, que falando claro, o problema que ten Angelines é que ten envidia do que eu fago. E por que crees que ten envidia? Ese é o problema, ten envidia do que eu fago. Pero por que crees que é envidia? Por que é esa teoría? Porque penso que cando eu fago algo, que lle vou sacar seguidores a ela. Está equivocada. Eu creo que non. Está equivocada porque, de feito, nunha volta a min chamoume para facer un vídeo promocional e eu pedi unha cantidad de cartos. A persona que me pediu dixo, é moi caro, non sei que, non sei canto. Deu. É o que hai. Os cartos son teus, ti faz o que queres. É caro. Millor pídelo a Angelines que fai moi ben barato. Claro, se eu quero pedir a Angelines, pídelo. Ela é maior de edad, ti sabes o que queres facer. E eu cobro isto, se queres, se non, non. Nin menos. E ao final, quen lle fixo ese vídeo? Pois tuve un problema, porque unha semana despois, incluso, cando eu a esa persona, cando lle pedi unha cantidad de cartos, me dixo que eu facía Angelines máis barato, a mí incluso me insultou. Esa persona? Sí. É porque te insultou? A mí incluso me insultou. E eu, vale, vaite con Angelines, vaite, a mí non me importa. E daría unha semana, esa mesma persona vai se comunicar comigo. Para que fixera o vídeo? Para que eu lle fixera o vídeo. E eu, como? E despois que? Nada. Eu, como? Primeiramente me insultas e que eu pedis a Angelines. Ela, unha semana despois, queres que te faja? Pois mira, sinto moito, pero agora da miña parte vas tomar por cu. Así de claro. Así de claro. Pero que foi o mellor que pudeste facer. Primeiro ves asunto miña, dísme que é caro, depois dis que vas asunto outra e agora ves de volta. Pero... A tomar por cu. Acabou, xa. Acabouse. E non crees que iso, mellor, foi unha estrategia do fulano para ver se lle facías máis barato e, en realidad, non falara con ela? Aí xa non sei. Eu, mira, cando ven a Angelines aquí, e foi unha cousa que falamos,
ela sempre dixo que todo o follón que había, que fora unha confusión, que a xente lle gustaba moito meter leño ao fuego para que vos picardes, porque ao final é unha historia que nas redes vende, porque un fala, vamos a ver se a outra contesta, e vamos a ver tal, e hai un follón aí criminal, pero eu creo que ela, a ver, envidia, ao final, eu creo, non sei en quen empezou a facer vídeos antes, eu creo que foron eles que empezaron antes, pero dá igual, é como se me dis, un médico se sala de outro, hai moitos médicos, hai moitos carpinteiros, hai, agora mesmo, xente como a vos, hai moitos, son ou creadores de contenido, ou influencers, chámalle como a queiras, pero hai sitio para todos, o sea, ti tes o teu público, eles teñen o seu público e tedes público en común. Eu, por exemplo, a mí gostadesme os dous. O sea, os tres, porque Miki tamén está no saco, e non é... Cada un ten o seu estilo, cada un fai... Ti, por exemplo, non bailas, eles bailan, ou fan cousas en recetas, porque hai que... Non. Sí, pero a ver, é o que acabo de dicir hai pouco. Que o problema que ten a gente é envidia, o problema que ten a gente é envidia do que eu fago. Pero ela porque chegou a dicir. aquí dixo unhas cousas. Sí. Pero o que ten dito en privado, en vídeos, en redes sociales, Sí. é outra cousa. Pero tenche escrito por privado? Ten escrito outra xente e hai xente que me ten mandando a min vídeos. Vídeos dela? Sí. Pero dicindo que? Porque esa señora pode facer o que queira. Sí. Que ten envidia de min, que a teña, a envidia é mala, pero que a teña, é preocupado. Pero esa señorita, o que non pode estar facendo é vídeos ou grabacións de audio por Instagram ou donde sea, ponme a min a parir sin motivo e insultando a familiares meus. Ese vídeo vinxo hai pouco, que dixestes hasta insultaba, pero ti eso sábelo de verdade, o sea, escoitástelo. Sí, porque me teñen mandando a min vídeos donde ela ten me nombrando a min. Pero ti non crees que iso é a xente, porque a xente é mala. No. Salía ela falando. Pero quero dicir, ao mellor é xente que fala por privado con ela e despois aproveitan e reenvíanche a ti eso sin ela sabelo. Pode ser. A ver. Que é igual, que ao final está o dicindo igualmente, que está mal, pero... Está mal porque, mira, ela tense acordado da defunta de miña abuela. Jesús. Tense acordado e tratando de puta a miña nai. Jesús bendito. E ten implicado o defunto de meu pai en asuntos que non debe. Pero para que mete ao final xente no medio que non ven a casa? Para, hai cousas que non sabedes. E non lle interesa que se sepa. Porque incluso cando foron facer un bolo a un restaurante de apoio, sí, que eu iba aí con eles, que estábamos metidos nunha programación, coincidiu que a mí morreu o meu pai. Ajá. Entonces eu había chamado os organizadores, Sí. mirade, non contar comigo porque acaba de morrer o meu pai. Home, normal. Que dices? Acaba de morrer o meu pai, non contades comigo, vale? Non sei se foi dali a unha semana ou así, que había o evento no restaurante. Sí. O evento, na casa, todo ben. Pero cal foi a sorpresa? Que dali, non sei se sería un mes ou así, ela, na súa cuenta de Instagram, que eu daquela aínda non tiña Instagram. Tiñas Facebook. Non? Sí, Sí. solamente tiña Facebook. Pois ela, na súa cuenta de Instagram, había feito un audio donde decía que eu estuvera con eles no evento, que para estar contando 4 chistes e cobrar 150 euros, que é mellor que non estuvera con eles. Eso, escoitástelo. Fixera ela un audio en Instagram e resulta que eu non estuvera con eles. Si, é que ela cando ven aquí, eu creo que, sabes o que ten Non tamén? estuve con ela. Van a tantos sitios que despois a mezclan, porque ela dixo, no, é que eles foran a Casa Laura, era en Casa Laura, Sí. que iso donde é lá en Pontevedra, En Pollo. en Poio, que eles iban a Casa Laura,
pero que ti estabas como nun local, eles estaban noutros, e que a xente que estaba no teu local que marcharon para ir No, eso xa non foi en Pollo, no, iso foi en Lalín. En Lalín. En Lalín, iso xa é a parte. Que ti estabas como nun local, eles estaban Sí, noutro pois o mesmo día. iso xa foi en Lalín, iso xa foi noutra fecha. O sea, vos tedes cadrado logo en sitios, Iso xa foi noutra fecha. pero tedes cadrado en sitios. E cando cadrades, o sea, vos falades, o sea, falastes algunha vez cara a cara. Unha vez nun sitio, que pasa que nun sitio non puedo xa, non me dou agora cuenta. Pero xa houbera follón, xa houbera estas cousas en O internet. follón foi a partir do momento que nos miramos cara a cara. E aí A partir de aí xa foi cando ela empezou. E que pasou O jaleo todo. Ese día que vos vistedes cara a cara, que foi o que pasou? Non, ese día non pasou nada. Mirámonos, pero non pasou nada. Non falastedes ni nada. Falamos un pouco, pero todo ben. A partir dese día, xa foi cando ela empezou a ter envidia de min. Pero A lo loco. Pero envidia, non entendo envidia. Por que se eles tamén ao final teñen... É que eu tampouco- Eles siguen traballando. É que eu tampouco entendo. Claro, o que pasa é que ao final, ao mellor, en Galicia, a nivel destas cousas, así moi conocidos, só estaban eles. E ora vesti aquí tamén e eu din, xa non estamos nós solos, xa está... Ti crees que pode ser por eso? É o que preguntaches antes tamén, polo tema da motosega, sí, había feito un vídeo. Si, eso falamos antes de empezar a gravar, eu comentenche, ti fixestes un vídeo que estabas encendendo a motoserra e como que amenazando a Angelines que teño aquí unha motoserra, cuidado. Iso é mentira, porque eu no vídeo a ela non amenacei, nin a non vai para nada. Bueno, eu vi o vídeo. O vídeo sí que é verdad que estabas intentando encender a motoserra. É que a ela non vai para nada. E non salía o nombre dela, de Angelines, No vídeo que eu fixe, non. A ver, ela insiste que amenazo a ela e que a non vou a ela, que demostre ese vídeo. Porque a día de hoxe ainda non o demostrou. Xa, porque ao final tampouco non quererán meterse en... Ela di, onche de tal, pero non chegan... Chegouche algunha vez algunha denuncia? De momento non. Pero ti sí que chegastes a denunciar cousas. Algunhas. Pois xa nada. Porque eu teño visto en vídeos, pero era como que ti ibas a denunciar, pero que a policía como que pasaba un pouco do conto, non? Sí. Pero por qué? Porque pensan que é tonterías de redes sociales. Non, porque... Cada cousa. Pero, por exemplo, o que contabas antes das fotos da menor de edad, eso chegaste a denuncialo. Sí. É que eso, a min eso sí que me parece unha cousa moi grave. Bastante grave. E nada, nin caso. Non, despois non sei que quedaría despois, pero a min despois xa non me chegou nada máis. Vale, o sea, todo o follón todo con Angelines. Con Miki nunca tivestes nada. En principio non, pero é que é todo con ela. Porque ela, directo que fai, falando de min, é insultando. É que é insultando. Pero ao final, eu creo que hasta os dous, todo este follón, ben vos ben. É que eu xa non lle fago caso. Ti non te das de conta que ao final os follóns estes fan que a xente estean como máis pendientes dos dous. Non, porque a xente ao final gustalle eso, o salseo e o follón, e a xente está pendiente, vão a ver que subiu ela, pois dixo isto, vão a ver se ele sube contestando. E ao final, dixo, xa non sei, porque eu, a verdad que, eu e máis moita xente nos preguntamos, pero será verdad que hai follón? Será un pacto entre os dous para facer vídeos? Non, pacto non. Non hai pacto ningún, o sea, o follón é verdad. O follón fai non porque fai novela. E ti non crees que diste, mira, non vou a volver a nombrala, non vou a volver a entrar, a ver si acaba o rollo, non? Porque ela cando ven aquí dixo, Víctor, hai que cortar o rollo xa, eu non quero isto, a xente, porque ela dicía, a xente, claro. Hai que cortar o rollo xa, aquí é moito falar, pero por detrás, cando manda un vídeo, fala o que non hai. Mas eu a ela preguntenlle, ti estarías dispuesta a vir aquí con ele? Fala o que non é, porque, digamos, fai un vídeo e fala cousas que non debe. É que aparte, insulta. Xa. Insulta e se meten en familiares.
É que iso dos familiares que te insulta é o que queira, non? Porque o follón é contigo, que tampouco. Pero ao meter os familiares no medio tampouco non ven a caso. É que aí está o problema. Métase con familiares. E co tema do vídeo da moto xa dixen, demostra onde te son... Pero ti que dicías nese vídeo? É que foga algo relacionado cunha persona dun vídeo que lle enseñara a miña nai, algo así. Sí, algo me sona. Algo De así que había foi. unha persona que te foi enseñando un vídeo a tua Pero que nai. a ela non moi para nada. E ti salías como encendendo a motosierra que de feito non che encendía, non sei que lle pasaba. Encendeu. Pero depois encendiu. Pero ela debiu de pensar que ese vídeo era contra ela. Ou a mellor a xente lle mandou o vídeo e dixeronlle mira que está facendo este vídeo que é contra ti. Que ela mesmo había feito un vídeo. Ela mesma había feito un vídeo. Dicindo que eu estaba amenazando a ela e nombrando a ela. E non era así. Eu digo, como que estou amenazando a ela e nombrando a ela? Onde está ese vídeo que está nombrando a ela? Onde está? Que o demostre. Que o demostre. Eu dixenlle Porque ela. a día de hoxe ainda non o demostrou. Non. Pois deixa estar que... Eu dixenlle a ela se estaría disposta a sentarse aquí contigo e facer como un careo. Ti imagínate, ti aí, ela aquí, e falar as cousas e acabar o rollo xa. Ela dixome que sí. Ti estarías disposto a iso? Ela podía entender que sí, por detrás é outra cousa. Non me fío dela. Pero ti estarías disposto? Non. Non. Non, porque non me fío dela, sei como é. Bueno, pero se chega a vir e se senta aquí, ti virías e sentaríaste con ela e faría de las pasas aquí Non. directo? Despois do que ten feito nas redes sociales e todo, non. Non quero saber nada No. dela. Pero ela dixo que quería acabar o follón xa, que non lle fixeras caso a xente. De feito, ainda dixo, No, porque- se o vexo, ainda tomamos un café. Non, porque aparte de estar meténdose insultando con familiares meus, que incluso implicou o defunto de meu pai nun asunto que non Xa, eso- que non debía, sinto decirle porque vai a tomar polo cu, automáticamente. Tamén como o outro. Automáticamente. Porque depois tamén había, non sei que rollo pasou tamén, depois tamén había feito un vídeo, e decíame, ela mesma, había feito un vídeo que notábase que iba ao baño, e decíame, pouco, vai te lavar, pouco, vai te lavar, pouco, vai lavar o ollo do cu. Iso é normal. O sea que esa señorita necesita un psiquiatra. Pero ese vídeo mandou ela a ti ou publicou-no? Non, recibí un vídeo de outra persona. Conforme ela... Ela mandoulle ese vídeo a alguén e ese alguén mandou a ti. Ela debo depois na rede social dela. Sí. E nombraba a min. Ese que é o teu móvil. Deixa estar. E nombraba a min. Pero, senhora, que depois eu bajo un seguidor dela. Que Mandoucho a ti. Sí. Pero a xente tamén é hostia. O sea, ela mandoulle un vídeo a alguén e ese alguén depois mandoucho a ti. Sí. Pero eso fano para joder, falando claramente. Ti non crees que é así? Pero se non entende de lávate porco, así. Sí. E ti cando ves eses vídeos? Eu cando me dixen, esta é tonta, é gilipollas, o que quando lle pasa? Non entendía nada. Non ten xeito de ninguna clase. Diga eu ainda dixo para min, é que a esta vou ter que buscar un bo psiquiatra, porque outra solución non lle miro. A culpa é da xente. Joder. Iba a decir outra cousa. O mellor que a boca. Como din, agora vou nos soltar, porque como hoxe en día a xente mete a culpa toda a Pedro Sánchez, a culpa é de Pedro Sánchez. Pois mira, aproveita que foi o mesmo que fixo ela mirou a cámara esta daqui,
E aproveita mirando a cámara e mándalle un mensaje para zanjar o tema dunha vez por todas. E dille o que queiras, dillo aí. Dille, mira, Angelines, isto. Vas zanjar, non, porque... Eu xa... A ver, Angelines, eu xa te digo, ti tes envidia do que eu fago. E o que non pode facer, como fixeches en vídeos anteriores, non bando ou insultando a familiares meus, facendo comentarios individuos que non son certos. É o que acabo de decir aquí, Alba. A ver, que dices tanto que eu xago nun vídeo cunha moto xega amenazándote a ti e non vándote a ti. Donde cojones tes ese vídeo? Porque a día de hoxe a mí non me mostraches ese vídeo, non xago amenazándote a ti. É que ainda non demostraches. E polas redes sociales moita cara, por detrás, comigo tes outra cara distinta. É o que lle acabo de decir aquí, Alba. Sinto moito dececho. Pois necesitas un psiquiatra, muchacho. Porque non... É que non tes solución. Sinto moito. É como un día tamén, ainda non hai moito que me dixo, vente a Fene. Tamén un día que me dixeches que vente a Fene a C. Ou algo así me dixeches. Vente acá que méteche unhas hostias. Ti non ves como necesitas un psiquiatra. Dixoche, véngase que che dou unhas hostias. Sí, vente a CEA. A CEA. A C, si, en C é aquí ao lado. Ou non xa do mesmo, métoche unhas hostias. Pero iso, ti escoitaste, ou se ti vístelo? Sí, que o dixo ela nun vídeo. Pa que ves os vídeos deles? É que xa non os vexas, pa que? Porque é que xa te cantas ti máis. Porque ela di, e ti contestas, e non se acaba o conto xa. Eu xa non fixen caso tampouco. Non fixen caso. Ti por ti, o follón acaba hoxe. Non? Eu xa digo, necesito un psiquiatra. A partir de agora que me diga, non vou facer puto caso. Ti, a última vez que vas a nombralos, vai ser aquí. Tens que facer unha promesa diante dos espectadores, dicir, o follón hoxe se corta aquí. Eu teño o meu traballo, vos tedes o voso, e punto, acabouse. Porque ti, ao final, ti non tes nada en contra dela. Non, é ela quen arma todo. Claro, ela di que quen arma todo é a xente que lle gusta o lío. E se a xente, ela lle fai caso a xente, ela ainda arma máis. Claro, é que de calade los dous e acabouse, non? É o conto de nunca acabar. Ti por ti acabouse o conto. Eu ando a miña vida. Ti aos teus vídeos. Exacto. Ti recetas de cociña non vas facer, non? Non. No cociñar como se che dá? Non. Eu cociño, pero receta non fago. Non, porque senón iso xa se chama intrusismo laboral. Claro, iso xa o teñen eles feito, ti xa non podes facer. Non, eu receta non fago. É que foi... Isto non tiña eu pensado. A xente, aparte, bueno, faz vídeos e paganche polo vídeo, pero teñenche regalado cousas, non, dunha tienda para enseñalas, non? Como regalame cousas? Eu me acordo un vídeo, eu creo que fora en Reyes, que che regalaron un roscón de Reyes que era como unha roda dun camión, era unha cousa enorme. Non te acordas? Que dixeses, unha rosca. Pois a rosca había pagado eu, que non me regalaron. Eu pensei que che regalaran, carallo. Había pagado eu. Hostia. Non. Pois a xente sempre pensou que esa rosca che regalaran para facer a promoción da rosca. Hostia. É que hai moitas tiendas, non? Que regalan cousas para que as enseñes. Nunca che pasou eso? Refeste a unha cousa parecida como o Borja Escalona. Non, eu non. Eu a rosca pagina. O chaval este que vai aos restaurantes. Xa sei. Non. Claro, porque hai xente, imagínate, unha tienda de roupa, pois regálache unha camiseta, regálache, pero tens que enseñala. Iso nunca pasou. Non suele pasar.
Pero ti, por ti, faríalo. Home, pode ser. Se hai algunha tienda, non? Ou algún negocio que nos está vendo e queren, por exemplo, regalarche algo, ti non terías problema en facer o vídeo. Home, non. Porque iso fai, senón eu, imagínate, teño un restaurante, e digo, mira, invito-che a comer, pero tens que facer a promoción do restaurante. Iso faríalo. Home, se non sei, habería que mirar o tema, ves, sí. Bueno, pois mira, eu invito-che hoxe a comer, como ves? Oxe comer? Non vai poder ser que te como chá. Faites. Se avisaras con Este é o antelación. que non quere facer unha promoción. Se avisaras con antelación. É que non sabía tampouco como tiñamos a agenda hoxe. Ai. Bueno, Pois hai que ter a agenda preparada, ainda que te aman. temos a agenda tope, Acabamos de empezar co programa, pero estamos... A quen che gustaría Joder, pero... A quen che... Canto tempo levades con este programa? Canto tempo levamos? É que claro, unha cousa é canto tempo levamos grabando, é que claro, nós imagínate, vamos invitando a xente, vamos grabando, pero isto depois ainda tarda en salir, porque hai que editalo, hai que montalo e tal. Entrevistas levamos 5, 6, máis ou menos. Levabas des pouquiñas. Si, levamos poucas. Pero bueno, todo é empezar. A ti, quen che gustaría a quen che gustaría que traigamos aquí ao programa? A quen che gustaría que dixeras, hai que facer unha entrevista a esta persona porque me gustaría conocela? Hostia, me a pregunta Quen do che millón. gusta? Ti, por exemplo, a quen sigues nas redes sociales? Quen che gusta ver? Que hai tanta xente. Dime un, por exemplo. Hai tanta xente. Esa foi a pregunta do millón. Que hai bastante xente. Gallegos, que, por exemplo, un gallego que sigas, que che guste. Ou a agenda tele, ou... Pois mira, vouche nombrar a unha persona. Pero claro, basta que quixera vir, aí xa non... Bueno, ti di. É un DJ. Un DJ? Sí. Quen? Discotecas móviles, Dolce Vita. Discotecas móviles Dolce Vita. É de onde son? É de Sanxenxo. É de Sanxenxo. Que de feito eu estou facendo un curso de DJ. Que diso? En serio? Xa me jodestes. Te cogí! Eso sí que non me esperaba, Estou facendo un curso de DJ. Pero con esta discoteca? Non, estou nunha academia. Pero hai academias para ser DJ? Bueno, ahora xa é. Olha como carallo vas a aprender. Eu que sei, pois un tutorial de YouTube ou... Bueno. Bueno. Sí. Pero, xe, a ti gustaría... É como se chama o DJ este de Dolce Vita? Pablo. DJ? Pablo. DJ Pablo. Así, pois mándalle un mensaje. DJ Pablo, quero que viñas aquí a... Porque claro, basta que poida ver o que queira ver, aí xa non me comprometo. Teño que buscalo. É como é en Instagram, DJ Pablo. Discoteca móviles Dolce Vita. Hai que buscar, hai que buscalo e invitámoslo. Si Víctor Samarís di que hai que traer a Dolce Vita, traise. Agora está tendo bastantes actuacións. Alá en Sanxenxo. Bueno, móvese por varios sitios. E ti estás facendo... Desde cando estás facendo o curso este? Aí xa levo tempo. En que academia? Eu non en Vigo, chamase 35 milímetros. Que fuerte. O sea, por que che dou por facer eso? Ai! Non estarás pensando en abrir a túa propia discoteca? Non. Oi, se puseran pelotazo, Bueno. Non o pensas, porque ti agora, ti imagínate, eu vexo esta xente que ten tantos seguidores, non? Se abrides un negocio, a xente vai a ir. Pero ten en conta que ahora mesmo para abrir un negocio están as cousas moi complicadas. Non é tan fácil como antes. Ti, contar de ter os permisos reglamentarios e poñer o carto que faga falta, ti agora tens que estar facturando a top. Sí, pero... imagínate comigo que te queres instalar nun sitio e que non te permitan. Tens que buscar outro. O sea, xa o mirastes, non? Non mirei nada, pero estou xa non por outra xente que intentou montar negocios e non sitios que sí, porque ao mellor non cumpre a normativa. Non podían. O sea, pero ti o do curso de DJ... É como as leis están cambiando a cada 2 por 3. Sabes de quen a culpa, non?
De feito, nos cunha festa tamén queríamos facer algo na programación, pero tampouco podemos. Pero por qué? Que queríades facer? Na festa do pueblo. Queríamos facer unha cousa, pero non, polos permisos non se permitía. Entón xa non se fixo tampouco. Pero ti o curso de DJ estálo facendo porque é algo que che gusta a ti ou que a idea de traballar tamén deso? É algo que me gusta a min. Pero iso, o sea, entre que xa che chaman para facer vídeos de festas, tes ido á PAF cando faz vídeos que dis, estuve en Sanxenxo, en tal PAF, as camareras, iso vas porque ti queres e tal ou porque che chaman para ir? Non, porque chaman. Chamanche para que vayas? Sí, sí. Chamanche para que vayas a ese PAF e depois sí, digas sí, que estuveses ali. Ujú. Pero por iso tamén che pagan ou invitanche algo? Non, pagan. Tamén che pagan. Pois ti imagínate, se te faz DJ, iso é un pelotazo, porque pois poden che chamar tamén para ir a pinchar a ese sitio. Exacto. Ti tes visión de negocio, carallo. Mira, pois, cago en Dios, mira, a última entrevista que fixen fui a un rapero que é de Vimianzo, Dios mío, de Camariñas, que se chama López. Vai a salir agora a entrevista estes días. E el díxome que o día do meu cumpleaños, que é o 10 de febreiro, dixo que se comprometía a vir a actuar gratis. A onde? Aquí, a miña casa, a facer un fiestón. Virías ti tamén? A pinchar? El ven a cantar e ti vas pinchar. Pero eu de momento non son DJ. Bueno, pero faz aquí unha prueba. É por facer unha festa así entre amigos, digo, estamos organizando algo, digo, para o meu cumpleaños, Sí, pero vamos a traer a todos os cuñados. Basta que pudera vir, por temas de traballo. É en febreiro, ó. Sí, pero basta Hasta que, ali organizamos a agenda. pero basta que pudera vir por temas de traballo. Pero sería un pelotazo, ti imagínate, ti pinchando, López cantando, Miki e Angie bailando. Porque, de feito, dunha volta, a mí me chamando tamén para unha festa, Sí. e pola fecha que me indicaban, xa non lles puiden asistir. Xa non Por temas de traballo. xa estabas ocupado. Porque era pola semana era en horario laboral, entonces Xa. non podía xa. E, pois, a parte, claro, a ti a xente tenche que avisar con tempo, porque se che din pa semana ven a festa de non sei que, pero ti a mellor xa estás contratada para outra festa. Claro, o mellor pode estar contratado para outra festa, ou mellor me coincide en horario laboral e non poder ir. Claro. Que ese é o detalle. Vale. O sea, ti está... Porque, de feito, me habían chamado para unha festa e me insistían. Digo, mira, non pode ser, porque coincide que é un día laboral e coincideme en horario de traballo. Xa, claro. E non vou. E ti cando... Claro, e me ofrecían cartos, eu non, que non podo, non pode Claro, se ser. non podes, por moitos cartos que che den, se non podes. Non podo. E ti cando empezaste a facer vídeos xa estabas traballando na empresa onde estás? Sí. E a xente da empresa, o sea, os que che conocían de antes, que? Flipaban. Flipaban, en colores. Que che dicían no traballo? Ou o jefe, por exemplo? Que me dicían? Xa un que me dicía, oyes, así de broma, oyes, e que vais marchar da empresa? E xa te para jodelo. Sí. E vai facer o teu traballo máis o meu. Pero o teu jefe chegouche a dicir algo algunha vez? Non. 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 A él non lle importa, non? Que Non, eu ando a miña vida. ti no teu traballo cumples e ti fora do teu traballo... No meu traballo cumplo, cando son temas de vídeo, cando é temas de vídeo en fora de horario laboral. E non lle faz promoción a tua empresa? Non che dixo nunca o teu jefe? Pois fai un vídeo. Non, en principio non. Ten traballo abondo, non? Terá traballo abondo, mellor. Temos bastante traballo na empresa. Sí, non lle fai falta promoción. Non me meto. Vale. Pero ti, aparte, o sea, ti traballas no choio ese dos polos. Sí. E máis faz os vídeos. Pero tamén traballa no campo. Sí. Porque tamén tivestes un vídeo, que iso tamén hai que falalo, o vídeo famosísimo das patacas. Pero iso xa hai tempo que foi. Claro. Como era a frase? Tens que dicir a frase. Que é unha frase tamén que en Galicia agora todo o mundo sabe que esa frase é túa. Como era a frase? Se hasta Xurxo Carreño fixo un vídeo con esa frase.
Aquí hai patacas. Aquí hai patacas. O Xocas fixo un vídeo con esa frase, que era, aquí hai patacas, cosecha propia. O sea, esa frase é a historia de Galicia ahora mesmo. Esa frase, todo o mundo sabe esa frase. O sea, ti tamén vas ao campo. En que momento dixestes, non dixes esta frase? De feito, un pavero. Pa ver. E un pavero que nunha volta escribiu-me e dixme: oye, tens que enseñarme a ver como se plantan as patacas. Eu quedei así un pouco pensando, digo, pero esa está de coña, está de cachondeo, que pasa? E pois non sei que fomos así falando, dixen, este está de puto cachondeo. Pero por qué? E eu, me chamou. Seguiu o conto máis. Pero non queres... Exacto. El quería que lle foras a enseñar a plantar patacas, pero mellor de outro xeito, ou que? A xente está fatal, Fatal. A xente ten unha falta dun... non sei de que. Ai, por favor, o que nos está contando Víctor hoxe. Iba a decir algo para o mío cara a boca. Quedo muerta. O sea, ti desde que faz vídeos ligas máis? Se ligo máis? Consideras que ligas máis desde que faz vídeos? Iso é unha pavada. Sí. Iso é unha pavada. Pois hai xente que di desde que salgo en internet ligo máis. Bueno. No. Boa. Carallo, xente se che pide vídeos subidos de tono e plantar patacas e tal. Bueno. Ese quería a túa pataca. Hija puta. A xente desde que fui da pandemia quedou toda mala. Lo que eu. A xente cando fui da pandemia, como estaban todo o día na casa, estaban todo o día vendo internet, porque non había outra cousa que facer, vían a tele, vían internet, e xa a xente ve tantas cousas que xa non sabe que facer, porque hoxe en día é todo vicio, e porque xa ven tanto, queren tanto, que eu xa... Ai. Dios mío. E se facemos agora o xogo, porque sempre acabo as entrevistas facendo dous xogos. Dous xogos. Un chámase Escolle e Sufre. Vonche dar dúas opcións e tens que escoller unha. Escolle e sufre. Estás preparado? Sabe Dios do que é. Sabe Dios o que Ti tens que escoller, eu fagoche a pregunta, deixar as redes sociales ou seguir nas redes sociales pero facendo recetas de cociña con Angie. Chámase Escolle e Sufre. Tens que escoller unha. Estás mal da cabeza. Teño que ir tamén aos psiquiatras. Hai que escoller. No. Hai que mollarse, Víctor. Que escollerías? Eu de receta nada, con esa señorita nada. Preferirías deixar as redes sociales? Non os deixo. Pero tens que escoller unha. No, olvídate. Eres o primeiro que non contesta, eh? Pois, eu... Deixarías as redes ou farías as recetas con ela? Se tens que escoller unha, se dice, é vida ou morte, tens que escoller unha. A rede mal deixo, e de recetas nada. Eres inamovible. Olvídate. Hai que pagar a multa. O que non contesta, paga a multa. Se pensas que me vas escoller na trampa... Na trampa das velutinas. Como decía vas de cu costa arriba. O sea, nada, nin deixas as redes, nin faz nada con ela. Non te mollas. Nada. Nin escolles, nin sufres. No. Olvídate. Siguiente pregunta, logo. A ver. Dispara, a ver que estás preparado. Ir a Supervivientes... Supervivientes conoce, Supervivientes. Ou a un programa novo que hai na Gallega que é de bailar que se chama Bailamos Celebrity. ¿Bailamos? Celebrity. Conoces? Bailamos Celebrity. Nin puta idea. É un concurso que sacou a Gallega que é como un concurso de baile onde van caras conocidas, caras famosas. E van a bailar.
ensinanche unha coreografía e bailas. Que preferirías, ir a ese concurso de bailar ou a Supervivientes? O supervivente vai te ti. E ti vas ao de bailar? O de bailar depende a ver se pudera. É o que te dixen antes. Por temas de horario laboral. Aí gravan creo que un día a semana. Sí, pero basta que pudera ir. Aí eu teño as miñas fuentes, Pero basta que pudera ir. e están baraxando facer unha Porque segunda temporada. de feito, eu hoxe estou aquí. Sí, Porque teño día de descanso. Senón hoxe non estaría aquí. xa, claro. Primeiro eu... O sea que o que me estás dicindo de pagar máis de cantantes, No, de Ao bailar, me- de bailar. de bailar, é o mismo que isto. Pero imagínate que puderas, irías? Pagan, E aí, carallo, veche toda Galicia e toda España, foi un programa, foi un pelotazo. Pero, depende, cando foga. Bueno, bailamos Celebrity, si chegamos a un acuerdo non de traballo, Víctor Sabarís, para a próxima temporada irías. Se pudera, se pudera. É un fichaje, Se pudera, Vamos os dous. se pudera, non prometo nada. Pero irías, si podes, irías. Se podería, pero non prometo nada. Bailamos Porque é Celebrity. unha cousa parecida a hoxe. Moi ben. Queda aí anotado, si queren chamar, negociamos o contrato. Terceira e última pregunta. Ajá. Eres máis de Roberto Vilar ou de Galloso? Se tens que escoller a un. Roberto Vilar. Roberto Vilar? Por que che gusta máis Roberto Vilar que Galloso? Porque máis para ver, máis simpático. Si, Galloso é máis tranquilo. A ver, Galloso non fai tampouco malos programas. Carallo, Galloso é o rei da gallega. Bueno, pero cada Maestrillo ten o seu librillo. mes exacto. Irías a Land Rover? Chamame dunha volta para ir a Langobe. Buah. Primicia en exclusiva. Chamame dúas veces. Nunha vez, pero nunha vez das que me chamaron era mentira. Que non era do programa. Era el gen facéndose pasar. Facíase pasar polo programa. Que cabróns. E outra volta me invitaban para ir ao programa. Pero coincidíame en horario laboral. Pero invitaronche para ir de público ou ir ali a falar? En público. Para ir de público. Sí, pero era... Coincide... Pero nunca te chamaron para ir ali a... E non a volta fachar, non. Era a única que había disponible. E non, mira, non podo. E nunca... O sea, nunca te chamaron para ir ali a traballar. Quero dicir, a falar. Non, a E traballar irías non. facer unha entrevista a Land Rover? Por mí non había problema. Apunta tamén. Pero claro, Land Rover, basta que Roberto Vilar. Pero non prometo nada. Non prometo porque me digo que inciden en temas de traballo ou así. Bueno, pero ti todo o que podas ir, que che cadre en día que non teñas que traballar, irías? Si pudera, sí. Non teria problema. Gustaría che ir así a un programa de televisión, sí? Por min vou. Pero faiche ilusión, o sea... Sí, Cal sería o mellor, cal é o programa que máis che gusta que dirías? Gustaría, mira este é o que máis me gusta. Cal sería? O Langobe. O Land Rover é o que máis che gusta. Pero claro, dependendo se pudera ir. Pero ti gustaríache. Pois hasta aquí as preguntas de Escolla Sufre. A primeira custouche, non quixestes contestar. E agora, para acabar, sempre facemos un xogo que isto é totalmente sorpresa porque nin eu sei o que vai a salir. Aquí hai unhas tarjetas que eu normalmente baraxo e hai preguntas e ti escolles, espera, que estas hai que darlle así a volta. Lê a pregunta e contestas. Eu non sei o que vai salir. A ver... Bueno, collete... Talalalai. Ai! Ai! A ver, lê en alto.
Mi postura favorita para dormir. ¡Vaya mierda de pregunta! Pensei que iba a salir outra cousa. ¡Vaya mierda de pregunta! Cal é a tua postura favorita para dormir? É como se te estuvieran preguntando con qué estarías follando. Podes contestar eso, si queres. A la madre que me parió. Agora tens que contestar. Mi pregunta favorita para dormir. A que sea máis cómoda. Tens resposta para todo, Víctor. E cal é a máis cómoda? Porque hai posturas que para dormir son peligro. Para dormir unha postura peligrosa, tampouco. Porque cal é peligroso para dormir, ó? Estás dormindo, que non estás facendo volteretas. Bueno, hai xente, Que morreu dormindo. tampouco seas tan bestia, carallo. Hai xente, a ver, di. Hai xente que colleu contracturas dormindo. Ai, sí. Eu o cuello teño fatal, Tes un cuello fatal. Teño que cambiar a almohada, é moi baixa. Eu de feito dunha volta, da noite para a mañá, levantarme cun dolor de cuello tremendo. Eu tamén do cuello, E xa hai tempo que foi. Pero porque que Eu postura dixen, usabas para dormir? Dixen, isto foi unha postura que puxe mal sin darme cuenta. Porque é que foi na cama. É que E dormir... foi de repente, da noite para a mañá. É que ao final dormir é un peligro. Non, é que estuve que está botando por mal de todo. Sí. Bueno, É que- queres coller outra? Porque Non, iso non, non te que gustou sabe. moito. Esa pregunta non te gustou moito. Deixa estar. Queres coller outra? Deixa estar. Sí. Deixa estar. Bueno, pois hasta aquí canta claro. Canta, claro, canta espeso. Que opinas? Que tal estiveste na entrevista? Bueno, ben. Queres dicir algunha frase final á cámara? Queres cerrar dicíndolle algo aos espectadores? Queres aproveitar para lanzar algún mensaje? Pois nada, comunícolle a todos os meus seguidores e seguidoras das miñas redes sociales de Facebook, YouTube, Instagram e TikTok que nadie sabía que hoxe iba a estar no programa Canta Claro. Non o supo nadie porque non lle dixen nada a nadie. Porque era unha sorpresa. Foi totalmente sorpresa. E hoxe vas a dicir algo ou non? Porque o vídeo vamos a tardar en subilo porque temos que editalo, temos que gravalo, tal. Vas a subir algo estes días dicindo próximamente vou a estar dando unha entrevista ou vas a esperar a que se suba o vídeo? Xa mirarei. Tens que pensalo. Xa mirarei. Que che parece acabar a entrevista cunha frase túa potente? Porque a mí gustame cando vou a un sitio... Mira, onte, casualmente, fun a ver a posta de sol ao Faro, a Fisterra, e estaba cheo de turistas. Ti fíjate que non había un gallego, non había un, eran todos de fora. Carallo. Foi poñerse o sol e dixen eu, acabouse, hostia, acabouse. Oi, quedaron todos mirando. Sabían todos que a frase era túa, que de verdade quedaron mirando coa cara. Entón dixen eu, bueno, pois hoxe, eu cada vez que acabo unha entrevista digo, é que chovan lanzas. Porque é unha frase moi de Fisterra, non? Que chovan lanzas é como agora criticade se queredes, non? Ver esta entrevista é que acabala con un acabouse. Porque non miras a cámara e dis ti, acabouse, hostia. Isto acabouse! Carretera! Pois hasta aquí canta claro.